había un señor moi gordo, moi simpático, que era o meu avó, que se chamaba Antonio, e era violinista profesional, e empezou a levarme ao circo, a películas de cine mudo, de Chaplin. Sí que iba ao bello Cine Coruña e tamén ao Riazor con el, non? E tamén me levaba a concertos así da banda, de música clásica, e era en casa, porque el viviu con nos 6 meses, veu a morrer realmente, porque tiña leucemia, e sempre tocaba pois, a bandolina, a guitarra, o violín. E creo que esa influencia xunto coa do meu pai, que lle gustaba, bueno, lle gusta afortunadamente pintar moito e tamén cantar, pois fui creando en mí xunto co feito que desde pequeno me regalaron sempre moitos libros, pois unha paixón, non? Por ese ceo protector que é a cultura. E despois coñecín a familia Balboa, dúas persoas moi singulares, tanto o cantante de ópera Fernando Balboa como o compositor Manuel Balboa, tristemente falecido, non hai moito, e aí pois empezou todo, realmente, se foi cocendo o mundo, non? Eu acababa de ler, pois, aos 12 anos ou así, a Eneida, a Ilíada e a Odisea, e Anacreonte e Safo, estaba obsesionado polo mundo antigo, aínda sigo, e pois coñecelos a eles pois, foi abrir moitas cousas, non? Abandonar Chopin, Schubert, Schumann, Bach, o sea, abandonar entre comillas, abriron outros campos, non? Pois Alban Berg, Mahler, a Escola de Viena, todo ese mundo cultural, xunto coas miñas lecturas, que cada vez iba medrando máis e máis e máis, non? E aí neses anos, 15 ou 16 anos, pois foi cando lín a Mann, a Valle Inclán, a Unamuno, bueno, a todos os grandes, aos rusos, non? E aí, pois, dunha cousa, unha perna tapa a outra, pois empezou o lío. E desde aquela, pois, empecé a escribir, e xa non ten remedio, non? Isto non hai quen o pare, excepto a morte, claro.